Abonda co enchufe ou precisa algo máis? Non pode coller a luz de aí porque é para os traballadores públicos, entende, señorita? Mire, señorita, non pode enchufar aí nada. Ai, non o creo! ¡Lucifer! ¡Lola! Lola, que Lola? Quen crees que me pode chamar a min Lucifer? A ver, Lola, Lola... ¡Ay, a hipiosa! ¡Sole! A ver, é que me lembro dela, pois, así, con coletas, xerseis de cores, zapatillas desgastadas... Imagino que cambiaría moito, non? Pero estás igualiña! E ti que? Estás tan cambiada! ¡Ay, Lucy! Isto encántame! Sí, o que? Ti, as plantas, que sigades tendo esa conexión, esa armonía. En xardineira, non? Sí, mantemento de xardins. Este encontro, Lucy, este encontro tiña que ocorrer. Así, agora. Veña, imos dar un paseo. Claro, o único é que tens que desenchufar o que teñas enchufado, porque non se pode poñer nada aí, sabes? Ai, perdón, como vin así o enchufes en nada. Xa, imagino. Entón non se pode? Non. Pois non se fale máis. Imos a desenchufo de camiño. E non pechas a furgoneta? Nunca. Magoado o enchufe, porque así remataba de cargar a batería. Ti crees que nin media horiña? Que máis quixera eu, pero non. Non é increíble? Cantos anos pasaron? Polo menos 17, desde a última vez que a vi. Está igual, exactamente igual. Igual de fumada? De feliz, Sole. Feliz coa súa vida. É libre, independente, sen renderlle contas a ninguén. Non ten parella? E o terceiro deste verán foi o home revelación. Monitor de kitesurf. Vital, forte, guapo. Ensinoume a facer de todo nese tempo. E un pouco de kitesurf tamén. E ti que? Contame de ti. Que camiño colleches na vida? Eu? Pois eu creo que ningún. Como que ningún? Non, digo xo en serio. Eu creo que foi a vida que escolleu por min. Quedei embarazada e casei a toda presa con Berto. Saíume este traballo e... Berto, e lo... que Berto? O que quería ser pintor? Sí, e acabou sendo pai de Adri. E agora como che vai a vida? Ben, divorciéime de Berto. Non extraña nada, porque era un pouco agonía. Xa, que me vas contar a min. Bueno, o caso é que agora vivo co meu fillo Adrián, que está adolescente. Un día riquiño e cinco insoportable. Lucy, preguntéiche por ti e falasme de Berto, de Adri. Quero saber da túa vida, non da deles. Pois eu... aquí, nos xardins. E ti? Que camiño colliches ti? A parte dos ligues, claro. Varios. Cando marchei fun a India. Estiveches na India? Non, nunca me cadrou. Pois moi ben na India. E logo volvín para aquí. Para Coruña. Para Europa. Estiven en Ámsterdam, en Londres, nunha aldeíña en Francia. E que facías en todos eses sitios? Vivir, Lucy. Que máis sabía facer? Xa. Logo marchei a Berlín. Tens que coñecer Berlín, tía. É maravilloso. Sí, iso teño entendido.
Non teño vida, Sole. Non teño nada que contar. Veña, Lu, por favor, que eu teño un montón de facturas telefónicas que din xustamente o contrario. A metade dos sitios nos que estivo non nos coñezo nin de turista. Ela viviu nos. E ademais soa. Va, porque non terá quen lle siga o paso. Di que se viaxa soa. As montañas e as praias que che din cousas. A ver si. Pero fumar herba tamén pode contribuir bastante, Bo. Ademais, Lu, se está tamén por aí, por que volveu, Por qué? Pois estou aquí por negocios. Negocios. Unha entrega. Unha entrega. No peirao esta tarde. Son só 2 kilos. Se me acompañas podemos ir a medias. 4.000 agora e 4.000 despois da entrega. ¡Idiota! Muller, pensé que me iba a seguir la coña. Teño un corazón de revés. Estoy en una Coruña de paso. Teño un puesto en la rúa de artesanía. Si quieres, pasa esta tarde. Ay, y aquí hoy no puedo. Se cadra mañana. Es que teño toda la tarde a tope de recados. Recados. Ay, recados. Esa es una trampa, Lucy. ¿Quién te pongo recados? ¿Ti misma? Sí. Non, Lucy, non. É a sociedade. Acabei un pouco antes, A ver que cousas tes por aquí. Ai, moi chulas. Agarda. Teño algo que é moi ti. Anda, gustache. É moi curiosa. A que sí? Proba, xa verás. Da volta. Vas a estar guapísima. Sí, seguro. Ay. Ya está. Parece feita para ti. Sí, está muy chula, pero... Pero nada, es un agasallo. No te quiero ver sin ella. Ay. Oh. ¿Cuántos días vas a estar aquí? Pois hoxe é mañá, creo. E onde vas dormir, na furgo? Claro. Ainda que non rematases de cargar a batería. Ah, estou afeita. Ai, Lu, non te remedio. Que? Invitáchela a dormir na casa, non? E se che di que sí? Dixo que sí, non? Sí. Sí. Imos dormir sentiñas como nos vellos tempos. Sí. Veña, recollo unhas cousas na furgo. Importache quedar un segundo controlando. Ai, Lola, pero é que eu non veña, sei que... Veña, un segundiño de nada. Ay.
Lucy. ¡Ah! ¿Qué fas aquí, ó? É dunha amiga. De Lola. Lembras? Lola. Lola. A Gipiosa. Berto. ¿No? Sí. Joder, qué interesante. ¿E todo esto fue novela? Creo que sí. Muy te aprendeu. A ver. Prueba esto. A ver, da polciña. Está muy bien, ¿no? Queda un poco xusto de máis, ¿no? É bastante, pero pensa que Mon é máis delgadiña. Ah. Ei, Lola! Uau! Canto tempo! Berto, que sorpresa. Que ilusión, vermos xuntas de novo. É que estades aquí en plan alternativo e tal, aí. Pois mira, sí. Algún problema? Muy ben, no, que va, que va. Todos temos un puntiño alternativo, non? Sí, xa me dixo Lucy que das clase no instituto. Ah, estiveste falando de min, eh? Bueno, de pasada. Xa. Tes unha casa preciosa, Lucy. E vai a vistas. Sí, non é unha mansión, pero está ben. Se queres, podes dar un baño de escume a auga quente. Perdón, que queres dicir? Que mellor se me lavo? Que? Non, Lola, eu... Estás dicindo que dou asco? Que non, Lola, de verdade, que eu non quixen... Ti és parva, Non tiñas que pasar tanto traballo, ben podía dormir no chan. Xa teño dormido na terra mollada, sen nada con que taparme, rodeada de bechos. Estás de coño outra vez, non? Xa te vou recuperando. Grazas. Adri, ven. Hola. Mira, vouche presentar a miña mellor amiga de cando éramos mozas. Adrián, este é Lola. Lola, este é Adrián. Hola. Vou mirar que quedou de fea. Ah, non, queda aquí que xa te traio eu. Así falamos un pouco os tres, eh? Que hai? Lentellas. Bon. Non te gustan as lentellas? Xa... Sempre estás así, mirando o móvil? Non, sempre non. E cando non, estás coa consola. Ti controlas de xogos? Non, pero vexo o que hai. Así que ti e mamá erades amigas cando erades novas? Amigas é pouco dicir. Éramos unha e carne, tua nai e máis eu. Facíamos todos xuntas. Festas, concertos, mozos. Miña nai era moi festeira. Difícil seguila, nunca se contou. Non. Pois pregúntalle polo Festival Tortigueira do ano 96. E ti que? Tes moza? Non. Non me digas que es virxe. Estaba preguntando yo teu fillo. Adri, tamás lentellas, anda. Hai que comelas todas, eh? Adri non é moi dado a contar as súas cousas, sabes? Vaya, co bonito que é falar. Ois, mamá, que pasou en Ortigueira no ano 96? Toma, fillo. Nunca me contaches a Ortigueira. Nin falta que fai. Espera un momentiño. Xa estou. Que fas? Estoume preparando para sair a tomar algo con Lola. A estas horas? Sí, apetecíame. Xa. Seguro. Que, Lucifer? Imos. Xa. Veña, pasa o ben, anda. Vale, moitos bicos. Ata mañá. Sí, falamos, veña, biquiños. Ay. Lucy, esta cinta... Lembras, sí. O qué? Por que preguntas pola cinta?
porque na furgo ainda sigo usando casetes e xa as teño todas aburridas. Se tes máis destas? Como esta non. Fixámola xuntas. Mira. ¡Hala! ¡Qué ilusión! Pero non lembro que fósemos as 10. Por que non chegamos a ir? Se non era por unha cousa, era por outra. E aí quedou a nosa viaxe ás 10. É unha chorrada, eh? Non, é un recordo moi bonito. Queda con ela, se queres. Grazas. Sabes que? Hoxe ímonos facer con outro recordo, xa verás. Esta noite vai ser memorable. E a tiara? Ai, cala, son un desastre. Non sei onde a puxen. Un pouco novo, non? Perdón, o qué? Non, nada. Non, en serio, que dicías? Que dicía que ven estar así, aquí, como antes. Sí, pues claro que sí. Hai que celebrarlo. Non sei a que me dá apuro. Muller, non pasa nada. Que nos poden dicir algo por traer comida da casa? Estás de coña. Estás de coña, merda, cariño. Bella, te han dicho mesmo. Está buenísima, ¿eh? Qué bien el chocolate. Ya tengo un gusto a... ¿Qué le va? No sé. Marihuana. ¿En serio? Estás de coña. No, para nada. Es de marihuana, que está rica. Pensé que o sabías, por iso a coña de que che daba apuro. Non era unha coña, non o sabías. Non sabía nin que había galletas con droga. Pois, xa sabes algo novo. Marchamos. Queres marchar xa? É que estou cansa e noto-me... Claro, sí. Iso que comeches non che vai facer efecto ningún. Non, xa. Seguro, non? Igualmente prefiro marchar. É que madruguei moito. Pero ti queda, eh? Só ata que acabe esta, vale? Chao, chao. Baixei a cociña por un vaso de leite e cando volvía había un home con rastas. Espido. Vas ver quen é? Xa sei quen é. Pois veña, inche. Ti quedas aquí. Lola. Lola. Tiñas que vela, Sole, sentíase tan culpable. Home, eu prefería ver o das rastas. E de verdade estaba espídolo. Como Deus o trouxo ao mundo. Oh, e que tal? Impresionante. A verdade é que Lola ten moitos defectos, pero sempre demostrou un moi bo gusto pros homes. O pobre non entendía nada. Cando eu baixei, Lola botou no da casa. Despois veña a pedirme desculpas. Normal. Xa. Pero canto mellor era menos desculpas e que controlar algo máis. A que te refires, Lu? Adri, preparaxe esa mochila? Sí. Levas muda? Mm. Calcetins? Sí. Pixama? Sí. É o necesar?
Ai, non. Ah, pois tens que collelo. Onde vai? De fin de semana con Berto. Pois ánimo. Coñeces a papá? Como non o vou coñecer? Teu pai era... Bueno, deixémonos de bellas historias e falemos de futuro, mellor. Así que tens a fin de semana toda para ti. E que pensas facer? Nada. Non pensaches nada? Non penso facer nada. Estou a baixarme no sofá, ver algunha película de terror, dormir... E se facemos algo xuntas? Ah, sí. E que podíamos facer? Ay. ¡Ah, sí! ¡Deixe iso aí! Perdón, home. Ti estás tonto ou qué? Que pasa? Ten as galletas aquí sin coller unha, non pode? Non. Pásalles algo? Non, non lles pasa nada. Claro que sí que lles pasa, son de Lola. Bueno, home, pois sodes ben roñicas. Muller, non te poñas así. E como queres que me poña? Ti estás ben da cabeza? Adri, vai a abrir, anda, fillo. Que? Preparado? Ese é Lola, non é? O meu fillo, Lola, o meu fillo. Pois creo que foi por comer unha galleta. Ben, despedícheste? É igual. Como que igual, é que se non tocaba, vale, veña. Tenía 15 anos, tampouco tan pequeno. A que tens que me dares ti? Se ti mesma dixetes que ese idiota non te deixase preñar. Non tería, Adri. E foi a miña decisión. Mira, case mellor marchamos. Adeus. En serio, era só unha galleta? Non intentes entendelas, Adri, porque é inútil. Pois para ser tan amigas. Lucy e Lola eran moi amigas, pero co tempo aparecen circunstancias, cousas que te van distanciando. A mi idea, sí. E cousas como que? Cousas como que? Como teu pai, por exemplo. Ti. Sí. Que pasa? Mona. Ai, Lu, sinto que as cousas acabasen tan mal, muller. Non, Sole, tens razón. Hai recordos que é mellor deixalos niso. Non vos recordo. Xa, pero ti mira llorado bolo. Non todo o mundo conserva o cariño despois de tantos anos. E Lola, vese que o seu xeito... Ainda te segue querer. E eu tamén a ela. Eu quero a xente moito, moito, moito. Xa, e non che digo que non. Ah, bueno, pensaba. Ai, Lu. Pois estamos rabudas, eh? Esta onde vai? Lucy. Non fai falta, podo eu. Con eses braciños, non creo. Ai. Deixaches isto na casa. Que dixeches que tiñas que facer esta fin de semana? Ni miramos a que hora hai barcos para as 10. Que máis ten? Se non é antes, será despois. Os horarios para que nos queira. Esa é a miña Lucifer. Alaibos! Adri, que estive pensando que ademais da pasta de dentes tens que comprar crema do sol. Pois por se fai sol. Ti cando chegues mercas a pasta de dentes e a crema do sol. De protección 50, eh, Adri? Vale, un biquiño. Chao, chao. Non tes remedio, Lucy. Que lle queres? ¡Rumbo a 10!
llegamos.